co Entroido de Sande, de Cartelle, co antropólogo Rafa Quintía, unha conversa moi interesante sobre os ritos e oficiantes do Entroido que eu recomendo ver. Esta semana, como digo, damos paso ao segundo bloque de xornadas de Entroido. Hoxe temos connosco o investigador Antonio Reigosa, con que vamos a falar sobre simbolismo do Entroido, orixes e aspectos xerais. Mañá vai estar connosco a antropóloga Lidia Mariño, vamos a falar con ela pois tamén un pouco pois sobre o significado do Entroido, vai no ligar pois con ritos precristiás, tamén co papel da vella, cuestións moi interesantes. E os xoves van a estar o Entroido de Maceda, a Asociación Felos de Parroquias e a Asociación Felos Corga da Serra. Vamos a coñecer un pouquiño máis sobre o Entroido de Maceda. E logo xa nos quedaría para a semana seguinte, outra vez a Rafa Quintía, que nos vai a presentar as xornadas presenciais, son as novenas ou 11ª xornadas da Sociedade Antropolóxica Galega sobre o Entroido, que van a organizar para dentro de 2 semanas en Pontevedra. E xa comezos de marzo pechamos estas xornadas Entroido con Jorge Minas, que nos vai a presentar a nova edición da Máscara da Ibérica que terá lugar en marzo pois en Viana do Bolo e en Vilariño de Conso. Pero, bueno, hoxe, como digo, vamos a falar con Antonio Rigosa sobre o Entroido, lembrar que esta conversa quedará subida en formato podcast en iVoox e no noso YouTube. E nada máis, vamos a darlle paso xa, que xa o vexo por aquí debaixo, aí estamos. Moi boas. Hola, moi boas. Moi boas, que tal? Pois aquí estamos, preparados, dispostos. Preparados xa para disparar, xa estaba comentando que, bueno, que esta é a primeira charla deste segundo bloque de charlas ás xornadas. A semana pasada tivemos connosco a Rafa Quintía e os Entroidos de Sande e de Cobres e Vilaboa. Este segundo bloque as estar tíos inaugurando e mañá, bueno, estaremos connosco a Lidia Mariño e os xoves os Entroidos en Maceda. Así que, bueno, temas moi interesantes e moi diversos que vamos tocar. Non está nada mal, non? O equipazo que contratastes. Excluindo a algún que neste caso son eu, non? Bueno, que conste que contigo de primeiras eu tiña en mente vir a falar un pouco sobre ese proxecto de Galicia Encantada e todo o que hai por aí, pero ao final, bueno, deuse isto, pero xa haberá tempo para tratar tamén ese traballo que faz, que é moito e moi diverso. Moi ben. Vamos a ir comezando xa, como vexo que xa se está conectando bastante xente, bueno, recordarei no logo que se queredes deixar algunha pregunta, podedes deixala polo chat e intentarei metela, bueno, pois polo medio, non? Entón, para ir comezando, a primeira pregunta que te quería facer é que, bueno, o título desta conversa é o simbolismo do Entroido, orixes e aspectos xerais. Este é un tema que, bueno, falaba con Rafa a semana pasada e aínda que é moi complexo, por non dicir case imposible, non saber exactamente as orixes do Entroido, vamos polo menos a intentar debullar esas posibles orixes. Entón, o primeiro que te quería preguntar é que significado ten para ti o Entroido como festa ritual, digamos. Bueno, pois, en primeiro lugar, boa tarde ou noite a toda a xente que está agora en directo, conectada. Evidentemente, a pregunta é a que nos facemos todos sempre, habitualmente, e as respostas son moitas e moi variadas e probablemente ningunha é a definitiva, non? Porque se houbese unha resposta definitiva xa alguén a tería dado e xa estaríamos fixándonos noutras cuestións relacionadas co Entroido. Que para min o Entroido? Para min o Entroido é un momento clave do ano, dentro do ciclo anual. É a festa probablemente que máis e mellor identifica a sociedade no seu conxunto e ao mesmo tempo a cada comunidade, por pequena que sexa,
neses marxes do territorio, que poden ser en Galicia a parroquia, ou poden ser os concellos, ou mesmo lugares máis pequenos, non as aldeas. Eu non recordo onde o lin, pero, bueno, é unha, digamos, explicación, chamémoslle gráfica, que, en todo caso, comento, porque pode axudar a entender cal é o momento do ano e por que hai un momento do ano determinado para facer determinadas cousas como as que facemos no Entroido, non? Evidentemente, o ciclo do anual, o ciclo de cada ano ten máis ou menos 365 días ou 366, é unha circunferencia 360 grados, non? Se comparamos esas dúas dimensións, vemos que o ciclo anual, se puñéramos equivalencia de día a grado, sobranlle 5 días ou 6 días, non? Sobralle un anaco de tal. Ese anaco, digamos, estaría fora da norma, fora do tempo regulado e do tempo normativizado, e sería xustamente o tempo no que é posible facer cousas absolutamente diferentes as que se fan o resto do ano. Home, non deixa de ser unha simplificación, pero para que se vexa que hai un trozo desa torta que ten un significado especial, que é diferente a todo o demais, non? Logo, que significa o Entroido, final do inverno, comezo da primavera, evidentemente estamos falando dunha festa que simbólicamente representa o recomezar, o renacer, o cambio de ciclo desde un ciclo improductivo, escuro, infértil, cara a unha nova etapa que é xustamente todo o contrario, é a esperanza de vida, é o renacer, é a fertilidade, é todo o que representa a primavera, non? Hai que pensar sempre que este tipo de festas, en concreto o Entroido, foron creadas e mantidas no tempo por sociedades fundamentalmente gandeiras e agrarias. É dicir, que a súa referencia clave era o ciclo do sol no conxunto do ano para adaptar, digamos, as súas formas de vida, os ciclos productivos, ben fosen de animais ou de plantas, as súas necesidades, en definitiva, a supervivencia, non? Por tanto, o período é clave, é definitivo. E se o levamos a un plano simbólico do que sería a vida animal ou vegetal, tanto ten, evidentemente hai unha contraposición. Se o inverno pode representar ou significar a morte, se non hai alimento, se non hai luz, se non hai calor, a primavera que nace representa xustamente o contrario, a vida, non? A esperanza na supervivencia. En fin, isto, como supoño que nos repetimos todos, falamos do tempo de catarse, do tempo de purificación, do tempo de fertilización, da renovación que xo dixen. En definitiva, estamos escenificando, representando no gran teatro da vida un período clave do ciclo vital das persoas e dos seres vivos. Tocaches cuestións moi interesantes que vamos a debullar un pouquiño máis. A min, nos teus escritos, especialmente nun documento que tes unhas 20 páxinas que desenvolves todo este tema un pouquiño máis, fala sobre, bueno, esas posibles orixes do Entroido. E nel tes falado sobre a existencia de distintas liñas teóricas sobre as orixes do Entroido. Distintas persoas que o teñen estudado e que trazan pois distintas liñas teóricas. Entón, non sei se nos podes desenvolver pois un pouquiño por enriba, porque entendo que isto é moi complexo e moi longo, non? Sí, bueno, brevemente, evidentemente, sí que houbo e hai diferentes, chamémoslle, escolas ou diferentes teorías que tratan de explicar o que é o Entroido, que non fai falta recordalo porque xa se comentaría aquí na semana pasada. É unha festa que ten unha tradición longuísima en moitas culturas por todo o occidente europeo, e tamén, de algunha maneira, en moitas partes do mundo onde Europa chegou e levou tamén as súas formas de celebrar certos ritos, non?
eu simplificando, non? Porque para non estendernos demasiado, por un lado estarían os rituais, a festa ritual de tipo cósmico, que non sería máis ou menos o que acabo de comentar. Estamos nese momento preciso do ano no que se celebra o renacer, o volver a empezar, non? A volta á vida. E aí eu citaría, porque me parece probablemente o investigador máis interesante, polo menos para min, ao antropólogo francés Claude Gagnivet, que, bueno, é un antropólogo do século XX, faleceu, creo que foi no 2012, a principios deste século, e desenvolveu fundamentalmente ou procurou as orixes do entroido nesta forma de no período xusto do ano no que estamos, no que celebramos o entroido. Por outro lado, estarían os rituais de fecundidade e fertilización, que son, tamén o comentei, que é a circunstancia de acabarse o inverno, comezar a primavera, en sociedades agrícolas gandeiras, pois é evidentemente o momento clave de volver á vida, de volver a producir, a crear, a reproducirse, etcétera, etcétera. Aquí seguramente a todo o mundo lle sona porque español, Julio Caro Baroja, e seguramente moita da xente interesada no entroido terá lido libros e traballos de Julio Caro Baroja deste asunto e de outros moitos, non? Un antropólogo de referencia interesantísimo para moitas outras cuestións. Por outro lado está o que se comenta case sempre sobre o que se representa no entroido, que son rituais de transgresión, de inversión, é dicir, de cambiar as relacións sociais, de clase, neste preciso momento, e que, por tanto, está permitido, ás veces dice que todo, en realidade non está permitido todo. Hai unha norma específica que permite transgredir e que permite invertir as relacións entre persoas durante ese tempo, non? E aí están pois, os comportamentos de determinadas máscaras que fan, bueno, papéis que representarían a orde, que non son necesariamente a orde habitual do resto do ano, e tamén están as transgresións, en fin, hai de todo tipo, non? Aquí cada entroido, aínda que aparentemente digamos que ten unhas circunstancias moi peculiares e tenas, porque ten personaxes e ten máscaras peculiares, singulares, en canto á denominación seguramente únicos, pero logo se analizáramos o conxunto dos seus comportamentos, veríamos que case todos teñen comportamentos moi parecidos, non? Respecto a como actúan nese tempo e nese espacio que é o do entroido, non? E por último estarían bueno, pois a xente que investiga esa parte que eu reservaría para o que chamamos carnavais, é dicir, eses entroidos de ostentación que foron os entroidos urbanos que probablemente naceron na Italia do século XVI e que tiveron moitísimo éxito e aínda se siguen celebrando en todo o resto de Europa, que sería o entroido urbano, o carnaval urbano, o carnaval de clase alta, o carnaval. Eu faría aí unha distinción que seguramente non é suficiente, pero é que mentres que o carnaval popular, o entroido popular se celebra na rúa, no espacio comunitario, e todo o pobo participa e actúa, e é oficiante moitas veces, no, digamos, urbano, normalmente o espazo é pechado, é de sociedade recreativa, é de ambiente, chamémoslle burgués, non? Acoutado e reducido a determinadas clases sociais. Pero, bueno, serían, digamos, os grandes campos de investigación dos principais ou de algúns dos principais investigadores sobre entroido nos que traballan, non? Todos e cada un deses campos, desas liñas de investigación teñen moitos matices, moitas derivas que evidentemente non vamos comentar hoxe porque non é o tema, non? Claro. Sí, sí, sí. Logo tamén, bueno, sobre... Eu vou a deixar no chat o documento teu que está subido en Galicia Encantada para que, bueno, quen queira botarlle unha ollada que lle bote.
Nese documento tratas temas moi interesantes, como pode ser a cuestión relacionada xa cos romanos sobre as parentalias, Saturnalia, Mamularia, Lupercalia, e as posibles relacións que terían con certos ritos do Entroido, non? Entón, que nos podes debullar aquí sobre isto? É evidente que temos tendencia a buscar no pasado, Sí. no que, bueno, poidamos rastrexar do pasado as orixes do que facemos na actualidade. Claro, eu creo que non debemos interpretalo como que o Entroido actual é unha evolución ou é, digamos, unha actualización do que eran determinadas festas bueno, pues da época grega, da época romana, etcétera, ou da época medieval, non? Pero sí pode ser que algunhas desas celebracións deixaran pegadas que foron, bueno, pues forman parte de, aínda hoxe, ou en algúns entroidos, do que se fai, de como se representa ese entroido, non? E, bueno, no mundo clásico están, bueno, hai numerosas festas que coincide, que se celebraban no mesmo período do ano, por exemplo, un período, entendámoslo como amplo, non entendamos como cerrado e circunscrito exclusivamente os días de febreiro ou se coincidise o entroido en marzo, a principios de marzo, os días previos, non. Entendámoslo como un período de igual nos axuda máis se nos fixamos nos solsticios e nos equinocios, non? Tamén podería sernos útil fixarnos nas datas principais de celebración de determinadas festividades do mundo celta, non? Por exemplo, é dicir, válenos máis ou menos igual. Os períodos, entre outras cousas, son amplos e varían, pero non demasiado, porque aínda que o nome dos meses cambiase ao longo da historia, o que non cambiou foi o período, por exemplo, referencial do solsticio de inverno, que evidentemente trae como consecuencia o final, o inicio dun final dun período escuro, frío inverno, é que no equinoccio de primavera, é dicir, que ven coincidindo máis ou menos co 21 de marzo, representa xustamente a costa arriba, non? O volver a empezar, por chamarlle de algunha maneira, non? Pero, claro, aquí habería que falar da Saturnalia, por exemplo, que se celebran en honor a Saturno, e que tiñan algúns detalles nesas celebracións, aínda que se parecen tamén en moitos aspectos o Nadal noso, por exemplo, no hábito que tiñan de dar regalos, e que se parecen, por exemplo, en cuestións de inversión de roles, porque en determinado momento da Saturnalia os criados eran servidos, máis ben os escravos, non? Eran servidos polos amos, por exemplo. Eso pasaba na Saturnalia, no caso dos homes, e nas matronalia, no caso das mulleres, non? E vense vestixios deses comportamentos, tanto no entroido como, por exemplo, nas celebracións de Santa Águeda en febreiro, nas que as mulleres en determinados lugares ese día mandan, ese día gobernan, e son os homes os que teñen que obedecer e facer o que lles manden as mulleres. Bueno, son pegadas que deixa no tempo que non teñen por que ser un fío directo con esas celebracións no mundo romano, porque xa o falamos, unha das características é a inversión de roles, de xénero, etcétera, e practicábase daquela e síguese practicando hoxe. Pero tamén poderíamos falar de festas relacionadas co mundo da morte, como, por exemplo, as Parentalia, que se celebraban tamén nesta época, e que tiñan unha serie de rituais que teñen que ver, evidentemente, co mundo das ánimas, co mundo dos mortos, incluso coas nosas celebracións alrededor da morte e dos mortos, e que tamén, por coincidir no tempo, neste período que dicía antes simbólicamente, fin do período escuro que representaría a morte, comezo do inicio do período fértil que representaría a vida, pois a celebración da morte, ainda hoxe en día, e no noso mundo, non deixa de ser un momento de comunicación co mundo dos mortos, pero que ten un calendario
moi concreto e que a partir desa final de recordo dos mortos e das ánimas desaparecen da nosa vida. Volven ao seu inframundo, por chamarlo de alguma maneira, ao mundo da morte, non? Poderíamos falar de máis festas que tampouco nos levaría a grandes conclusións, como poderíamos falar, por exemplo, das antesterias gregas anteriores e que se celebraban en honor a Dioniso e que tiñan pois unha serie de rituais que se parecían a moitas cuestións relacionadas co Entroido. Incluso, por exemplo, o Dionisos aparecía na festa desde o mar, montado no famoso Carrus Navalis, que houbo, bueno, pois teses investigadores que dixeron que Carnaval podería ter a orixe nese Carrus Navalis de Dioniso, non? Por certo, Dioniso que sae do mar como un deus do inframundo, que ven entre os vivos a acaugar as ánimas dos mortos nas antesterias e que deixo aí no aire como sae do mar o urco, o can do mar, por exemplo. Que quere dicir que hai unha causa, efecto, unha orixe? Non exactamente. Agora, hai evidencias de que teñen comportamentos simbólicos moi parecidos. Sí, sí. Hai un tema que tocabas aí moi interesante e que tamén citabas antes, e é que, claro, para comprendelo non é mesmo ter a mente en que o Entroido pois é ese sábado, domingo, luns, martes Entroido, que se o vemos como nun ciclo da escuridade, da invernía, no que temos o ciclo de defuntos, o ciclo de Nadal, e culmina isto non co ciclo de Entroido. Entón, nese ciclo, digamos, da escuridade, aí é onde falas ti, non? Que falas do viaxe das almas, no que durante todo este ciclo están presentes, e digamos que agora con este renacer é cando marchan, non? Ata o seguinte, cando volve o ciclo da escuridade. E ademais hai pois algúns antropólogos e moita xente que fala incluso xa non só das, non sei como vestir as figuras Entroido, senón das mascaradas de invernía, non? Que sería como máis mellor para se realizar no que no ciclo que as propias figuras Entroido, porque ademais hai en moitos sitios, mesmo aquí en Galiza, que xa comezan a sair o 1 de xaneiro, non é algo propio de 4 días de febreiro. Non, evidentemente, é un período moito máis longo, bastante máis complexo. Se nos centramos no que consideramos Entroidos, o ciclo é bastante máis longo que os 3 días, evidentemente. Hai Entroidos que, digamos, por norma, por tradición, comezan xusto o día 1 de xaneiro. Hai outros que, ao parecer, incluso empezaban antes, xa polo 25 de decembro. Se nos fixamos nas máscaras, veremos que a representación das ánimas no tempo en novembro, cando entramos en conexión co mundo da morte, xa hai máscaras. Bueno, en fin, hai moitos elementos que poñen en relación todo este período que vai desde, poñamos, o Samaín céltico ou o mundo da morte do noso tempo, o Ímbol de 1 de febreiro, é que se nos metemos, digamos, no calendario cristiano ou cristianizado, estamos falando dun período exactamente igual, pero con un ritmo diferente, porque vai por cuarentenas, e, por exemplo, desde o solsticio de inverno, que a Igrexa se apropiou da celebración do Día do Sol Invisto e de Mitra, da celebración de Mitra, coincidindo co solsticio de inverno, bueno, pois puxo o natalicio de Xesucristo e 40 días despois, por exemplo, temos a Santa Bríxida, a Candelaria, San Brais, por poñer só 3 casos que están xuntiños a principios de febreiro, e logo, 40 días despois bueno, aínda que igual teño que explicar antes isto, todo o mundo saberá, supoño, que a resurrección, a festa da resurrección, que é a festa realmente orixinal do natalicio, do renacemento de Xesucristo, é
coincidindo coa primeira lúa chea posterior ao equinoccio de primavera. É que o entroido, o día grande de entroido, é unha corentena antes, é dicir, o entroido é variable porque a Pascua de Resurrección é variable en función desa lúa chea que hai despois do equinoccio de primavera o 21 de marzo, non? Entón, estamos xogando tamén con dous calendarios, un calendario solar e un calendario luar, que a Igrexa, aínda que, digamos, acomodou boa parte das súas celebracións ao calendario solar, curiosamente, a festa máis importante que teñen, a de resurrección de Xesucristo, sigue o calendario lunar, non? Sí. E o entroido, que quedou, digamos, aí limitado a ese martes de entroido, mércores de cinza, ten que respetar esa cuarentena que é a da Coresma, que chama a Igrexa, de purificación, de abstención, en fin, de moitas limitacións que son de purificación, en definitiva, para a súa festa de resurrección, non? Entón, abriches tantas portas que xa non sei cal hai que pechar, xa que hai que pechar algunha, pero o que me refiro é que en todo ese longo período que vai decaendo, chamémoslle, na forza na vitalidade, e que nos trae ata o entroido, ata o que día que celebramos o entroido, coincide tamén con ese declive estacional e remata co reinicio do novo período, chamémoslle primavera ou chamémoslle como queiramos, non? E aínda hai moitos detalles simbólicos. O outro día, nunha televisión, seguindo a información, o outro día, quero dicir, o 2 de febreiro, non? Falábase da festa da marmota e tal, e non sei que. E digo, que pena que non falen un pouco do oso, non? Porque é exactamente o mesmo. É simbólicamente a representación, neste caso no comportamento dun animal, do fin do ciclo de hibernación e o volver ao mundo da vida, non? Que tamén se celebra o 2 de febreiro, aínda que, digamos, en tempos históricos o oso saía se había lúa nova, senón non saía e tiña que esperar a que houbese lúa nova. Pero isto é liar a xente, eu non quero liala máis, non? Sí, no, pero enténdese perfectamente e dentro desto todo que diste entendo que entrarían tamén pois festividades como pode ser a Candelaria ou o San Brais, por exemplo, non? Claro, temos que ter en conta que a Igrexa ten 2000 anos de historia, pero houbo vida antes da Igrexa. Por tanto, o que se dedicou a Igrexa foi a apropiarse ou cristianizar, como lle queiramos chamar, unha serie de celebracións que, o santoral ten esa función. Sobre todo aquel santoral que ten unha significación simbólica importante, como pode ser, por exemplo, o 1 de febreiro Santa Bríxida, que é a cristianización da antiga Brigitte do mundo celta, xusto no momento da festa de Imbol, e que ten a santa, quero dicir, que agora ocupa o seu lugar, ten características moi parecidas á Brigitte antiga, non? Ou a Candeloria, que non deixa de ser a festa da luz. Se a candea a luma, é curioso, non? Porque na Candeloria hai moitos pequenos rituais que se practican na Igrexa e que teñen que ver xustamente con esa tradición da renovación cíclica, non? Por exemplo, era habitual en determinadas zonas poñerlle unha candea, unha vela, a un moribundo entre as mans, como símbolo, evidentemente, digamos, da fase de consumirse a luz que asistía á súa vida ata o momento que se apaga e que a persoa falece, por exemplo, non? Sí. Ou, por exemplo, antigamente a Igrexa non hai tanto,
non deixaba enterrar aos nenos que morreran sen bautizar en sagrado. Dicía, ademais, que tiñan un sitio específico no máis alá, que era o limbo. Sí. Bueno, pois xustamente o día da Candelaria, con unha vela acesa, bueno, debidamente bendicida na igrexa, etc., as nais desas criaturas que foron ao limbo poden ver os nenos, os seus fillos, que están no limbo, para saber como están, non? Hai moitos elementos simbólicos moi... E o de San Brais seguramente é máis importante porque ten que ver, bueno, agora está asociado a temas de curación de problemas de gorxa e varias cousas, e fanse rituais en moitos santuarios, ainda hoxe en día, pero, por exemplo, na época romana, en ese momento, para que determinadas ánimas, que eran os lemures, que eran malas, eran perigosas para os vivos, para que non fixesen dano, tirábanse fabas negras por encima do ombro para atrás. Bueno, en fin, sí. son detalles. Sí. E dentro todo deste, eu cito así moitas cousas tamén para que a xente poida ver que hai cuestións que podemos ver por separado, pero que engloba todo isto non sei como ves ti, se tería que ver que dentro deste final da época escura, comezo da luz, o renacer, iso pode estar representado, por exemplo, en máscaras galegas que temos con moitísimas cores, como poden ser as máscaras en Manzaneda, o entroido de cobres en Vilaboa, que ten como moitísimas representacións de flores, moitas cores. Eso tería algo que ver con isto tamén? Para min, sí. Para min está claro que dentro do que é o vestiario ritual dos entroidos hai unha representación de todos estes elementos, non? Por un lado estaría o colorido logo dunha serie de máscaras que visten dunha forma moi colorida, moi variada, etc., que representaría xustamente a natureza, non? Ao renacer da natureza. E hai moitos exemplos. Incluso, por exemplo, vou poñer un exemplo, digo porque son quizáis dos bestiarios máis chamativos dos entroidos máis coñecidos, que son os volantes de Santiago de Arriba en Chantada, que, bueno, sábese que visten con unha, en fin, colores, eu non sei cantos colores levan, pero eu creo que os levan todos, non? Aí son moitos, non? Bueno, pois eu non sei se siguen facían un ritual que consistía en cruzar as hortas, cruzar os campos, e evidentemente eso está asociado a un rito de fertilización da vida, bueno, neste caso vegetal, e do alimento das terras e das hortas, non? Digo, máis claro, é imposible, non? E seguen a facelo, sí. Sí, eu creo que sí, que siguen facendo, pero últimamente non... Pero, bueno, supoño que sí. Bueno, hai outros moitos rituais que facían outras máscaras que tiñan, bueno, pois que iban ao redor das fincas, das leiras, facendo con fachos de lume, en outros sitios tiraban cestos de palla ardendo para purificar. Bueno, o lume, evidentemente, é como de San Xoán, non? Purifica, elimina todo indesexable, os malos espíritus, todo o que queiras, simbólicamente é a renovación absoluta do que purificada do que non merecía a pena para deixalo atrás, non? Pero en todos os entroidos, ou en case todos, sobre todo aqueles que teñen unha tradición máis asentada, hai máscaras dese tipo, de moito colorido, pero tamén as hai, digamos, relacionadas co escuro, co negro, que se tinguen con tizós, que pois enlaman, enlaman a todo o mundo, etcétera, pero tamén hai outras máscaras que son as elegantes, as madamas, os galás, e todo ese mundo. E eu creo que simbólicamente todo eso non é casual, independentemente de que os vestuarios actuais teñan máis ou menos antigüedade, non?
porque eso sí que parece que está claro, ou polo menos a xente que investiga esas cousas, que os vestuarios non hai documentación para ir moi atrás, e cando hai non pasamos máis alá do século XIX ou do século XVIII, non? Bueno, incluso hai casos curiosos, como poden ser os xenerais do Ulla, que é evidente que adaptaron o seu vestiario a modelos militares franceses, e incluso parece ser que de vez en cando aparece un tricornio dun garda civil por ali, non? Quero dicir que é unha forma de interpretar o romper, o transgredir, o de desafiar a autoridade normal e a orde normal, de representar a desorde, facendo parodia de autoridades ben militares ou ben de orde que poidan mandar ou someter o resto do ano a xente, non? Pero posiblemente o que realicen sexa moi previo a eso que falan, non? Probablemente. Que claro, os vestiarios eu non entendo deso, é o que lín e o que escoidei a persoas que investigaron algo esas cousas, e igual que o colorido en xeral seguramente é antiquísimo, entre outras cousas porque hai referencias de representacións moi antigas, pero a forma actual dos vestuarios, na maioría dos casos, debe ser relativamente recente. Sí. Ou, polo menos, algúns aspectos do vestiario actual, igual elementos como o látego ou como as vexigas, ou, teñen moito máis a antigüedade que o resto do vestiario. Pero, por exemplo, as garabatas que levan os peliqueiros, por exemplo, non creo que sexan medievais, non? Claro. Non parece lóxico. E algo moi interesante sobre as máscaras en Entroido e sobre as orixes que poderan ter, non? O seu significado é que e tamén o que representa, non? Quero dicir, moitas veces pois quedámonos, como falamos, do estético, pero algo que é moi interesante é que eso, cando a xente se viste de Entroido, se viste coa máscara, non? Pon a máscara, pon o traxe, é como que se transforma, non? Actúa dun xeito que non é el, é como que xa é un peliqueiro, un felo, vemos que o felo actúa dun xeito, como un trasno, o peliqueiro de outro xeito. Entón, digamos que o que realizan ese rito pode ser moi anterior, non? E quero dicir, e sobre todo a cuestión de que se transforman cando se poñen a máscara. Claro, a máscara é a transformación, digamos, esquecer a túa quen és en xeral e convertirte no que representa a máscara. E cada máscara representa pois cousas diferentes, non? Claro. Por tanto, a máscara ten ten moitas funcións, pero evidentemente a función principal non hai que esquecer que o Entroido non deixa de ser unha representación teatralizada, se quere, sí, con moitos, non unha obra de teatro en sentido clásico, senón con moitos situacións en función de, tamén de cada sitio e do que se queira representar, non? Pero non deixa de ser unha representación. Claro. No Entroido todo o que se fai, que se cuestiona, que se revirte, é, se quere, un xogo ou un experimento para ver se pode rachar cos hábitos sociais. Non hai que esquecer que o Entroido fundamentalmente é unha festa do pobo é popular, é da xente do común, é da xente, non é da xente que somete, senón da que está sometida, é da que non lle queda máis remedio que obedecer, pero no Entroido, en ese período concreto, fai o papel contrario, non? Sí. Entonces, todos os elementos e todas as máscaras
fan un papel moi concreto e moi definido, e aínda que nos pareza que eso é a desorde total, a transgresión total, en realidade non é tal. Están sometidos a unhas normas. Eu, nunhas xornadas que fixemos hai pouco aquí en Lugo sobre entroido, Nieves Amado, que é unha experta dos entroidos da zona de Laza e arredores, decía que para aquelas familias que tivesen, digamos, bueno, pues un cigarrón, un peliqueiro, que fose, que non se comportase debidamente, era unha vergoña. Era a familia que o primeiro reprendía, que non estaba á altura do que exixía o papel de peliqueiro, por exemplo, non? Por tanto, eso é moi serio, está moi definido socialmente. Todo o mundo sabe o que pode facer e o que non pode facer. E todo o mundo sabe desa comunidade. Agora que xa, bueno, se magnificou, se turistificou, etc., non todo o mundo que vai a eses antroidos sabe o que ten que facer, pero nas formas tradicionais toda a comunidade sabía perfectamente que poden facer eses personaxes principais e que poden facer eles con respecto a eses personaxes principais. Non lles poden pegar, pero eles poden che pegar, por exemplo, non? Ou se te obligan a pagarlles algo, pois tes que pagarlles algo, etcétera, etcétera, non? Por poñer algúns exemplos. Todo eso está perfectamente estruturado e definido e é o que mantén vivo o entroido, ademais. Claro. Se non sería imposible. Claro, no, de feito, é o que falas ti, esa turistificación que moitas veces a xente vai e non sabe o que ten que facer onde vai, pois eso, cuestións como ti sabes que a xente dali sabe que, vamos, está prohibidísimo tocar ou facerlle algo a un peliqueiro, porque senón, e se te metes no medio vas levar un zamarrazo e o que hai, sin embargo hai xente pois que incluso se empurra ou non o toma ben, ou recentemente vimos ler estes días tamén que había xente que lle facía cousas pois que non se debían de facer as pantallas ou os propios cigarróns, non? E iso ten que ver moito que ese rito, digamos, quero dicir, se convertiu nun produto e a xente que o consume non sabe o que está consumindo, digamos. Non, é que eso é outro espazo, outras... É un teatro, pero un teatro entendido de maneira... o espectador, na súa condición de espectador, sabe que non pode, non sei, facer reventar, digamos, a función, pero nun escenario que non é o teatro, que é a praza, que é o espazo comunitario, e se non sabes as normas de relación con todos eses personaxes, podes facelo, bueno, faz con respecto a esa comunidade, faz o ridículo seguro, pero ti podes estar pensando que, a ver, como que che pegan, non? Como que te enlaman, como que che botan formigas, pois eu creo que necesitábamos tamén un pouquiño máis de coñecemento do que son este tipo de celebracións, este tipo de ritos, para saber como comportarnos, aínda que vaemos de espectadores. Claro. Porque eu creo que nos entroidos tradicionais, aparte de que eran da comunidade, eran case exclusivos da comunidade, entendendo comunidade como xente vencellada a ese territorio por nacemento, por residencia ou porque ten familia ou por lo que sexa, non? E agora eso cambiou radicalmente. Agora a comunidade non deixa de ser unha pequenísima parte dos que participan dese entroido. E os outros son espectadores. Sí. O espectador pensa que pague ou non pague entrada, ten dereito a que non molesten, non tal, e, bueno, é un cambio, bueno, e eses casos, digamos, dos masificados, porque logo están outros entroidos que son os de concurso e desfile,
que dese xa é mellor non falar, porque eso é outra cousa, que non ten nada que ver co que significa o período, o que significaba o entroido nese momento, non? Sí, sí, sobre eso é interesante porque xusto esta fin de semana que estiven en Manzaneda, nun dos folións, dicíanme, bueno, ano que ven ves, dámoste unha ferramenta e súmeste o folión porque este é un entroido. Entón, se ves aquí a ver e non te sumas, se convirtes nun carnaval, e non, nos non queremos que sexa un carnaval, non? Entón, ven a representar todo eso que diste, que son espazos, digamos, de participación e non de observación, non? Efectivamente, claro, é que eso é clave. Bueno, é clave en canto a esencia do entroido tradicional, non? O que non sei é como evolucionará, se evoluciona pois desta maneira, non? Convertindo o visitante esporádico en espectador pasivo ou hai algunha maneira de integrar a esa xente no que é facela, convertilo en activo do parte dese entroido, non? Que seguramente sería posible sempre cando a masificación non sexa excesiva, claro. Eu sei de xente que está intentando recuperar algún, bueno, entroido que desapareceu, como tantos, e que, bueno, en fin, que teñen moi claras as cousas, están, bueno, aparte de facendo o traballo necesario para recuperar a memoria dos máis vellos de como era, que facían, que non sei que, tamén teñen clarísimo que o que queren facer non é encher o lugar de xente, senón o contrario, é que a veciñanza volva a sentir aquelo que lles din os máis vellos que sentían cando representaban o seu entroido no seu lugar e no seu espazo. Claro, totalmente de acordo, sí, sí, a nós, polo menos, coa xente que falamos dos entroidos tamén nos din, queremos que veña xente con cabeciña sin masificarse e que non se convirta nun espectáculo, senón nunha celebración comunitaria, non? Claro. E entrando, bueno, nas últimas xa preguntas, levamos 46 minutos, eu, sobre isto que falabas ti de que está todo moi estruturado, quería preguntarche, que tamén fala sobre isto no documento, e é que papel cumpriría aí o que chamas a risa ritual ou a sátira, digamos. Sí, bueno, algo xa apuntamos en algún momento. Hai unha serie de aspectos simbólicos que están vincellados ao entroido. Falamos de varias cousas, falamos do vestuario, da máscara, do colorido e das representacións, non falamos dos sonidos que tamén son fundamentais, non? As chocas e tal, e desas cousas. Non falamos bueno, falamos algo do lume, pero hai que recordar que o entroido remata na maior parte dos lugares cunha queima do elemento que representa o entroido, que non deixa de representar, bueno, en algúns sitios chamanlles mecos, chamanlles de outras maneiras, pero que non deixa de representar queimar o que transgrede, non? O que non é o tal. E bueno, falamos de pasada do tema da función da música ou das, eu que sei, das parodias, aí entraría un pouquiño de todo, non? Entrarían os testamentos, estarían os repartos, entrarían moitas desas cousas, non? E agora tú preguntábame pola risa, pois claro, é dicir, como toda boa parodia, como todo boa crítica da normalidade, etcétera, o elemento humorístico é clave, é fundamental, non? Sin humor non hai posibilidade de, digamos, rir, pero incluso de un mesmo, non? Porque os oficiantes, digamos, dos entroidos saben perfectamente que están facendo un papel que ten un período determinado, que non se poden creer peliqueiros de por vida unha vez que visten o traxe de peliqueiros, que eso vai durar o que vai durar, e vai ser
E aí hai, bueno, o tema da risa ten moito que ver con moitas celebracións que xa no mundo clásico se celebraban, e ten moito que ver con celebracións que facía que permitía a Igrexa, incluso dentro dos templos, como eran as festas de obispillos, por exemplo, festas de burros, festas de tolos, que no esencial, para non deternos demasiado, consistían en que nese momento podíase facer dentro da Igrexa unha parodia do que sería, por exemplo, o rito da misa, e vestir a un burro de cura e poñelo no altar simulando que oficiaba unha misa, non? Eso provocaba risa, evidentemente. Esa é a risa ritual da que fala Ballín, Mijaíl Ballín, cando analiza o Gargantúa e Pantagruel de Rabelais, porque di Ballín, se mal non recordo, que hai dous tipos, bueno, fala de máis tipos de risa, pero que a risa do pobo, a risa popular, ten unhas características moi peculiares e moi diferentes das risas, digamos, das clases burguesas, non? Que son máis serias, creo que decía e tal, non? En definitiva, que a risa é unha catarse que permite, ainda que sexa nun momento tan concreto do ano, para facer unha representación que é unha inversión do que pasa o resto do ano, poder rir do que che pasa na vida, chamémoslle seria, na vida normal, non? É que se non houvese a risa nese período de que nos íamos rir, non? Senón, efectivamente. Claro, e unha risa moi controlada tamén, non? Porque, quero dicir, Absoluta. a mí hai un tema que me chama a atención e é que se en calquer día do ano facemos, pois así, nese ámbito unha crítica, por exemplo, política ou un veciño, incluso podería xerar moitísima controversia, sin embargo, nese período vemos agora como hai críticas aos políticos locais, aos alcaldes, tal, e digamos que se toma todo nun ambiente moi festivo no que se sabe que se pode facer iso e non pasa nada, non? Bueno, hai a quen lle parece mal, pero Claro, ten que aguantarse, non? claro. Pero, bueno, ese é, digamos, a razón de ser das coplas dos testamentos, dos repartos, que Claro. non os repartos tradicionais ou os testamentos tradicionais que chamaban do burro ou do can, pero, bueno, de varios animais, fundamentalmente consistía en poñer na praza mediante efectos humorísticos as vergoñas do vecindario. Claro. Aquel que probablemente pois ten moi mala leche e non te podes meter con el porque ademais igual tens que traballar para el porque, en fin, imaginade, repito, sociedade tradicional, agrícola, gandeira, con relacións internas de dependencia constante, non? É dicir, non é igual o que poñía as vacas que o que tiña as vacas postas. Cousas dese tipo, non? É dicir, que dentro dese mundo que parece que todo, que é unha clase máis ou menos nivelada, eso non era así, non? Claro. Entón, había ese momento do ano en que a través dunhas coplas, gustáselle ou non lle gustase, tú podías rir do comportamento de alguén, non? Ou podías sacar as vergoñas do señor cura, ou podías, hoxe xa se fai pois a políticos, a concelleiros, a alcaldes, etcétera, e aínda que algúns reaccionan mal, e incluso hai casos de denuncias no xuzgado, etcétera, etcétera, todo o mundo entende que é o entroido. Claro. En fin, non debera pasar de aí, non? Eso tiña moito que ver tamén con todo que agora xa non se fai, ou que eu saiba pouco se fai, que eran o de entrar nas propiedades e facer verdadeiras toleadas, como coller o cabalo e subilo a un castaño e ao día seguinte estar o cabalo colgado do castaño, por exemplo, ou o carro, ou hai pouco, eu creo que o ano pasado, hai 2 anos, a un daqui da Terra Chá, cambiaronlle o trator de sitio, bueno, cambiaronlle de sitio, sei que era un trator grande,
e foi denunciar ao xulgado, e dicir, pero, home, que vas denunciar se isto é... O que tens é que a tratar de averiguar onde está o teu trator, non? Pero non é un roubo. Non se pode considerar un roubo porque non é realmente, non? É unha entroidada. Claro, totalmente de acordo. Un tema tamén que quería tocar, no que falas ti, que me pareceu moi interesante, e é sobre as distintas palabras que temos aquí, pero tamén eso, no conxunto da Península Ibérica, para denominar, non? Antroido, entruido, entrudo, entrudio, entruejo, carnaval, etc. Bueno, etcétera, etcétera. Temos moitos. Que orixes poderían ter? E logo un tema que tocaches nese artigo que era interesante, que ti falas como que eran palabras, todas estas entroido e tal, relacionadas coa xente do rural, como para quitarlle valor, entendín, non, eu, se non me equivoco, como para quitarlle valor, importancia e prestixio, como que eran palabras a xente do rural. Sí, bueno, vamos a ver, para non tampouco liar demasiado, digamos que hai 3 palabras e en uso común, fundamentalmente 2, que sería entroido e as súas variantes, introido, é dicir, eso xa ten máis que ver con formas dialectais, etcétera, etcétera, que serían entroido e carnaval, non? A Igrexa xa antes e lle chamou a ese período Carnestolendas, non? Entroido e as súas variantes en castelán ou nas variantes dialectais galegas, que son, bueno, pois cada comarca prácticamente ten unha palabra diferente, pero é a mesma. Teñen que ver, ao parecer, co introito da misa, é dicir, coa introdución, co período inicial dun tipo de misa que se facía polo rito romano e que se aplicou, ou a Igrexa aplicou, ao período de inicio da Cuaresma, que era o final do entroido na actualidade, non? Sí. Esa palabra rexistrouse en Galicia no século XIII, nun documento que agora non recordo onde estaba. Carnestolendas é máis antigo, e tamén unha palabra que define o período. Bueno, a Igrexa xoga o da Don Carnal e Dona Coresma, é dicir, enfrenta o período de carnal, que sería o de entroido, co período da Coresma, que é cando xa non hai entroido, xa non só volve toda a normalidade, senón que hai que prepararse para a súa celebración, non? E logo estaría a palabra carnaval, que parece ser que ten orixe italiana nos entroidos da altas clases venecianas, e que tería que ver co carnevale, co fin de comer a carne, etcétera, etcétera, non? Destes entroidos que dicíamos antes de ostentación, nos que as grandes familias e os grandes propietarios celebraban o seu ostentoso entroido con aqueles disfraces maravillosos, con música, con desfiles, que se interpreta máis como unha mostra de ostentación que non como unha mostra do que sería un entroido tradicional, que sería de transgresión, e moito menos aínda co período de renovación cíclica do ano e todo eso, non? En canto ao uso popular, evidentemente, a orixe das palabras carnaval é de orixe de alta alcurnia, chamémoslle así. Carnestolendas é unha palabra que definiu a Iglesia para chamar dese período. En cambio, curiosamente, a única que ten un montón de variantes dialectais tal é introito, é dicir, porque é a popular, é a que se usou polo pobo en todas partes e adaptouna ás súas formas lingüísticas locais, como nos pasa con tantas outras palabras, non? Claro, sí, totalmente de acordo. Eu creo que quedou entendido moi ben. E logo, unha pregunta que me deixaba, que vou meter aquí ao final, en sustitución de outra, e é
que poderían representar, digo poderían eso porque é todo moi relativo, claro, a representación de animais como, por exemplo, os cornos de cervo, hai quen usa cráneos xabaril, que significado podería ter todo isto que é o entroido? Bueno, explicado de unha forma moi simple, moi elemental, é a contraposición do mundo selvaxe, que representarían os animais e as máscaras de animais, co mundo, digamos, civilizado, domesticado, organizado, non? Sí. Eso dunha forma simple. Logo, é evidente que hai desde moi antigo, empezando, por exemplo, coas representacións, coas ilustracións que aparecen nas covas, por exemplo, da prehistoria, que hai representacións de animais que se interpretan como ritos de caza, non? Ritos en nos que os cazadores se vestirían con peles de animais, simularían ser animais para atraer a caza bueno, facerse con ela con moita máis comodidade, non? Sí. Eso xenerou representacións que tiñan que ver, que se facían en determinados momentos do ano e que tiñan, bueno, pues que ver con determinados animais, tamén depende un pouco da zona xeográfica, etcétera, etcétera, e que se manteñen dentro do mundo da máscara como representacións dese mundo ou de tótems, de divinidades que terían unha representación animal, etcétera, etcétera. Pero eu creo que nos debemos quedar con que nos mundos que se confrontan no entroido, que hai moitos mundos que confrontan, como confrontan os sexos, como confronta a autoridade, o rol social, etcétera, tamén confronta o mundo selvaxe e o mundo humanizado. É que os animais, dito así, xeralmente terían esa representación, que é a do mundo selvaxe, mundo non humanizado. Non humanizado. Sí, sí. E xa como, bueno, como pregunta final e como conclusión, actualmente, que nos quedaría nos entroidos que temos hoxe deses ritos e celebracións do pasado? Eso sí que é complicado de responder. Xa. Claro, xa comentamos no seu momento certas similitudes, por exemplo, que había, pois, eu que sei, na Saturnalia ou nas Matronalia ou nas Antesterias, con, bueno, pois, cousas que se fan hoxe en día en determinados entroidos, non? Sí. Podería ser que a forza simbólica permaneza e que aínda se manteñan na tradición actual. É certo que os símbolos moitas veces permanecen e non somos conscientes nin do que significan. Faise porque se fixo así, igual que no seu momento, en orixe, terían un significado moi concreto. Por exemplo, nas Lupercales, o que os mozos, estamos falando tamén dun rito de paso, non? Da mocidade, perseguisen as mulleres e lles intentasen pegar cos látegos feitos de pelello, interpretouse como un rito de fertilidade, non? É dicir, simbólicamente podería significar que facía as mulleres fértiles esa forma de actuar, non? Evidentemente non creo que hoxe en día os peliqueiros, cando van co seu látego por aí e lle dan a alguén porque estorba, porque molesta ou porque tal, non creo que na súa cabeza pase que están recreando un rito de fertilidade. Claro. Pero facer fano. Non creo que sexa por eso, ou polo menos non ninguén interpreta hoxe que sexa por iso.
pero a realidade é que o fan. Entón, que queda? Eso é traballo, eso é pa nota, ese traballo é para analizar os comportamentos sobre todo das máscaras máis antigas, ver que permanece desde que somos capaces de coñecer a súa historia, e hai detalles, por exemplo, como que os peliqueiros visitan a tumba no cemiterio do peliqueiro que faleceu recentemente, fan ali unha especie de ritual cos látegos petando encima da tumba. Ten eso que ver co que facían nas Parentalia, que era visitar as tumbas dos mortos. Pois eu diría que conscientemente non, pero porque se fai así e non de outra maneira. Hai moitas preguntas abertas e eu creo que hai que ser un gran especialista en simboloxía para tratar, e aparte de que, e iso tamén se pode decir, aínda que hai xa grandes publicacións sobre entroidos e os entroidos galegos, eu creo que ainda hai moito que facer. Temos grandes traballos sobre, por exemplo, máscaras, indumentarias, grandes traballos fotográficos enormes, videográficos. Se vamos a, digamos, a traballos xa de ensaio, chamemos así, xa se reduce considerablemente o número de traballos e xa teríamos que quedarnos pois con 3 ou 4 investigadores, non moito máis, ou 5 ou 6, vaya, é igual, non? Pero, e aínda así, non entran nese terreo, pero non entran non porque non lles pareza necesario, senón porque é moi complexo. Claro. Entrar aí. E, sobre todo, é moi complexo porque non se pode investigar en traballo de campo. Oxe, aínda que alguén leve de peliqueiro 20 anos, ou de cigarrón, ou de ocelo, ou do que tú queiras, non? Seguramente preguntarlle por que fai determinada maneira, de cousa, de determinada maneira, igual non é capaz de dar unha resposta. E se confronta co que poden opinar o colectivo dunha determinada entroido, probablemente non haxa unanimidade. Non, eu estou seguro de que se intentou, que non, é dicir, faise, permanece o símbolo, pero desapareceu o significado. Claro. Bueno, con esta reflexión tan interesante, e antes de rematar, si quería, pois, para a xente que nos está vendo, o que nos vai ver fora do directo ou escoitar tamén no podcast, que nos recomendes, pois, bueno, onde podría ver a xente os teus traballos. Xa non falo só sobre isto ou sobre isto, sino, pois, en xeral. Bueno, eu, como sabedes, teño unha páxina que se chama galiciaencantada.com, que aí pois xa hai 18 anos. Bueno, pois vou, digamos, incorporando documentos e varios traballos sobre o que sería a mitoloxía popular e a literatura de tradición oral. Pero, bueno, eu, os libros que teño publicados relacionados con isto, coa literatura, coa mitoloxía, etc., a inmensa maioría están publicados en Edicións Xerais de Galicia. Por tanto, con achegarse á páxina web de Edicións Xerais xa están ali todos os títulos. Desgraciadamente xa hai varios agotados, algúns estánse reeditando, outros xa se verá, pero fundamentalmente entre Galicia Encantada, Edicións Xerais de Galicia e algún traballo máis que hai por aí, bueno, en revistas, etc. Pero hoxe en día, a través do sábelo todo, Google, aparece prácticamente todo. Para aparecer todo. Pois nada, con isto eu creo que xa podemos rematar, xa podemos ir xa, bueno, deixarche ir a cear e nada, darche as grazas por facer parte destas segundas xornadas, por, bueno, por dedicar o teu tempo a falar, contarnos cuestións tan interesantes, e, bueno, eso, como digo, pois moi agradecido. Pois moitas grazas a vos e parabéns pola iniciativa. Xa é a segunda xornada que dedicades ao entroido.
e hai outras por aí organizadas por outra xente. Eu creo que son imprescindibles e que é necesario continuar e seguir profundizando en aspectos do Entroido que están máis alá do que é digamos, a gran festa, que é o Entroido en sí, e participar de cada un deses entroidos, non? Pero eu creo que tamén estes aspectos nos axudan a entendelo e, sobre todo, a ser conscientes de que non todos son iguais e non todos os entroidos merecen exactamente a pena, que os hai fabulosos e extraordinarios e que hai outros que, bueno, que teñen outra función que non ten nada que ver coa tradicional do entroido. Totalmente de acordo e, bueno, é iso que buscamos tamén, pois, poñelo en valor e tamén, pois, xerar conciencia e coñecemento do que é isto, porque logo vai a repercutir positivamente, que, como digo, cando a xente vai a coñecer eses entroidos, pois, vai, digamos, cunha mentalidade máis responsable, máis aberta, non? Entón, nada máis, eso, darche as grazas e eu vou continuar 2 minutiños, pero a ti deixamos xa marchar. Moi ben, boa noite. Boa noite, chao. Chao. Vamos aí, vou quitar este banner de aquí. Antes de marchar, un minutiño só. Bueno, non sei que vos pareceu, eu agardo que vos gustara. A verdade é que foi moi interesante, tocou cuestións que eu creo que estiveron moi ben. Como decía ao comezo da conversa, para que non estivera, isto vai quedar subido a YouTube, na nosa canal de YouTube, así que animo vos ali a suscribirse e a ver as conversas a semana pasada e tamén as primeiras xornadas que tivemos o entroido de Lazos, o entroido do Macizo Central, o entroido de Santiago de Arriba, os Merreiros de Vigo, o entroido de Samede, etcétera, etcétera. Son moi interesantes. Tamén animarvos a suscribirse en orgullogalego.gal/suscripción, porque, bueno, con as vosas suscripcións pois podemos facer posible este tipo de contido e tanto outro que facemos pois na nosa página web, nas redes sociais. Tamén comentar que temos na nosa página web orgullogalego.gal 2 artigos subidos pois sobre receitas e curiosidades das orellas e das filloas. E antes de rematar tamén comentar eso, que mañá volvemos vernos aquí ás 8:30, estaremos coa antropóloga Lidia Mariño, vamos a falar con ela pois sobre esas posibles orixes do entroido, pero dende outra perspectiva, facendo comparación con mascaradas europeas, con mito da vella, con mitos prehistóricos, vai nos falar tamén pois sobre simboloxía e símbolos asociados ao entroido que poden vir de tempos moi pasados, vai nos facer comparativa tamén pois con mitos de outras culturas, como poden ser as eslavas, as nórdicas. Bueno, eu creo que vai ser moi interesante, que eu vos recomendo ver porque vai a molar moito e ela é unha comunicadora moi boa, xa como sabedes que nos seguides dende hai tempo. Con ela temos outras conversas pois sobre o mito da vella, sobre os ritos entroido, etcétera, etcétera. Entón, pois nada, animo-vos a estar mañá ás 8:30 aquí e a compartir coa vosa xente pois o cartel das xornadas, non? Nada máis, deixámbolo aquí, graciñas por estar outro día máis, o primeiro directo desta semana, que serán 3 directos, e nada, vémonos mañá ás 8:30. Chao!